flores arredor, nun lugar que está preto daqui. Ven a este mundo de cor, A abella Maia. porque todos agardan por ti. A abella Maia aquí está, con amigos que nunca esquecerás. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A torta para a raíña. Ai, pero que bonita é. Ah! Estás ben, mancácheste? Non, estou ben. Podesme dicir onde está a colmea? Teño que entregar unha torta urxentemente. Ah, unha torta. Debe ser para a raíña para a gran celebración de mañá. Vamos, levamos de nós. Non podo poñer máis ovos durante uns días. Foi un inverno duro, Maxestade. E aínda que non fixemos xelea real dabondo para mantela en forma, chegará pronto a súa famosa torta e poñerase ben. Se non volvo poñer, non haberá larvas nin abellas e será a fin da colmea. Durma e non se preocupe, Maxestade. Voume encargar eu de todo. Torta multivitamina especial, señorita. Levou un día inteiro facela. Ui, por fin poderemos celebrar mañá o primeiro día da primavera. Que ben cheira esa torta. Willy, Maia, que facedes expertos a estas horas? Veña aí de dormir. Vou poñer isto nun sitio seguro. Boas noites, Maia. Boas noites, Willy. Que bonito, creo que vai quedar precioso. O único que queda por facer é o máis importante, é poñer a torta no seu sitio. Cando a coma a raíña, comezará a gran festa. Oh! Willy! Ai, un día estupendo. Hoxe nótome en plena forma. Willy, comeche la torta. Non, estaba dormindo. Parece que a comín mentres dormía. Willy, era a torta real. Isto é moi grave. Señorita Cassandra, podemos traer outra, non? Esa torta fixera especialmente para a raíña. Xa o sabedes, non pode poñer máis ovos. Ai, mira que es lambón. Ai, sabe de que estaba feita? Non! Ai! Ai, un momento. Maia, está genial. Distingo cada cheiro perfectamente. Leva... xa sei o que é. Pole de tulipán. Estás seguro, Willy? Sí, estoucho dicindo. Daquela atoparemos todos os ingredientes, señorita Cassandra. Vamos! Tranquila, vou atopar eu os ingredientes grazas ao meu super nariz. Tedes ata o solpor para volver, que é cando comeza a cerimonia. Se non chegades, anúlase todo. Ei, agarda por min. Maia, por aquí.
Bule, que é para a raíña. Levo das costas. Veña, Maia, vamos. Parece que a torta multivitamina tivo un efecto enorme sobre ti. Maia, o pole que buscamos é dun tulipán que hai aí dentro. Vale, eu primeiro. Agarda, podes te mancar. Veña, Maia, Bule. Hola. Ai, acertou o meu nariz. Moi ben, Willy. Sígueme. Non hai dúbida. Este pole é parte da receita. Maia, podemos comer un pouco. Willy. Espero que Willy e Maia traian todos os ingredientes. Na torta hai pole desa flor, sei no ben. Hola, abellas. Ai, Prohibido. Ovos de libélula. Seguridade reforzada. desculpen, señora, só necesitamos un chisco de pole do nenúfar. Sí, confirmo, pole e non ovos de libélula na torta. Queredes poñer os ovos nunha torta? Intentádeo. Non o entenderon. Que facemos, Maia? Eu sigo en plena forma. Xa sei o que podemos facer. Señoras, son o campeón de voo. Vai ser algo lendario. ¡Esa abella outra vez! Que divertido, víchelo, Maia. Neutralicei dúas libélulas ao mesmo tempo, sí. Señorita Cassandra, está todo disposto para a celebración. Non tardamos. Dilles a todos que vayan ao Salón do Trono. Son estes, Maia. Son estes os que olen tan ben. Xenial. Temos todos os ingredientes para a torta. Willy, temos un gran problema. Estas flores son nocturnas. Só se abren cando anoitece. Pero hoxe poden facer unha excepción, non? Vamos, flor bonita. Ábrete. Deixa-o, Willy, acabouse. Non podemos agardar. A señorita Cassandra dixo que volvésemos antes do sol pôr. Pero a raíña, a colmea, non pode ocorrer. Ai, está ben, vamos ver a Flip, é a única esperanza. Ai, parece que tes presa, Willy. Temos un gran problema. Buscamos pole dunha flor nocturna. Oh, esas flores tan bonitas baixo o luar. Para que a queredes? Para facerlle unha torta á raíña, porque a dela está aí. Oh, É unha torta super multivitaminas. Non o fixen adrede, estaba dormindo. ai, oi. Sinto, pero non teño pole dese tipo. Ai, non. Ai. Pero ao mellor podedes usar outro ingrediente. Con salvia na torta, a raíña poñerase en forma. Non cheira ben. Non creo que lle guste a raíña. Eu sempre como unha pauca. Mirade para aquí. Upala! Ai, ala! Veña, non podemos perder máis tempo. Grazas, Flip. Vistes a Maia ou a Willy? Oh, que vou facer? Señorita Cassandra. Oh, chegastes. Ben, temos todos os ingredientes. Incluso a salvia cheirenta. Pode confiar no meu super nariz.
Axiña, a cerimonia está a piques de empezar. Fai falta algo para fixar a mestura. Mel! Mirade para a raíña. Está moi mala. Que non nin sequera nos viu. Tense que recuperar, non? E se a raíña non lle gusta a torta, ou se a torta non lle fai efecto, ou se... Willy! Visto la raíña? Parece moi cansa. Sinto. Desculpade, maxestade. Aquí está a súa torta. Que boa pinta. Ai, esperemos que funcione. Está deliciosa. É unha delicia. Está moito mellor que a anterior. Xa pode comezar a celebración. Moi ben, Maia. Grazas a ti, a raíña recuperou toda a enerxía pro ciclo do ano vindeiro. Pero, onde está Willy? Está ali. Finalmente Willy volve ser lo de sempre.